Na arte da guerra, Sun Tzu dixo que a suprema arte da guerra é vencer ao inimigo sen loitar. Na sociedade líquida, aí que hai unha loita de egos, a ver quen gana, eu descubrín que funciona a arte da guerra. Gana esa loita de egos aquela persoa que non a loita. E para non loitala, tes que ter ética. Porque loitala é entrar na manipulación. Mais ti, cunha boa ética relacional, isto do que eu falo, non vou aí, non che fago peor, non che rojo, non che pido explicacións, non che dou explicacións demais. Senón que son coherente. Sí? Eu vou ganar a loita de egos sen sair, siquera, ao campo de batalla. E isto é moi maquiavélico patiño, ese maquiavelismo en positivo. Dicía Maquiavelo no Príncipe, o príncipe debe parecer coherente. O seu discurso e os seus actos teñen que amosar coherencia. Mais se ti te relacionas con ética, non simulas a coherencia. Eres coherente. Logo ti tes todo o tempo o poder. E cando chega o momento da batalla, ti non sabes loitar. Porque para ter ética tes que coñecerte. E Sun Tzu dixo: coñece o inimigo e coñécete a ti mesma, e sairás vencedora en 100 batallas ou en 1000 ou non sei en cantas dicía. E eu dígoche que se te coñeces ti, coñeces o funcionamento humano no esencial, logo coñeces o inimigo. E para ter ética tes que coñecerte de verdade, saber cales valores para ti están por riba de todo. E iso dá sentido existencial. Eu non estou no mundo por estar, eu non ando ao show. Eu non me defino polo que ti penses, eu defínome polos meus actos. Eu priorízome e miro por min, porque miro para min, e reviso a miña forma de